Sería necesario dar todo. Estamos aquí para poñernos na pel das mulleres maltratadas, violadas, secuestradas, discriminadas e polas que xa non teñen voz. Vivimos nunha sociedade onde a muller é sinónimo de inferioridade e, polo tanto, tratarnos como tal. Levamos anos e anos soportando cargas sociais polo feito de ser o que somos, mulleres. Porque como es muller, tens que ter cuidado sair da casa. Ter cuidado cando vas só por a rúa. Ter cuidado cando vas de festa. Simplemente, tens que decatar de que es muller. E non sabes o que che pode pasar. Porque algúns dirán que provocabas, que incitabas, que o estabas buscando. Pero estamos cansas de ter que escuchar sempre os mesmos comentarios machistas, de ter medo polo que che poida pasar, e cansas de que por ser mulleres non poidas facer todo o que ti queiras, porque non vales. Estamos nun punto onde xa non permitimos máis esta situación. A violencia machista afecta a todos, como a familia, tanto os pais da víctima como os do maltratador, aos fillos, aos amigos, e, como non, a muller. Por iso hoxe, 23 de novembro, dicimos basta, porque estamos aquí para reivindicar os nosos dereitos, os dereitos básicos da nosa igualdade e da nosa liberdade. Porque hoxe manifestamos a nosa liberación. Saímos á rúa sen temor a ninguén, e loitaremos ata o final para que nos traten como iguais, porque non somos máis que os homes, pero tampouco inferiores a eles. Nós somos mulleres e non pertencemos a ninguén. Basta xa de violencia. Non e non. Que choras sen derramar bágoas e que ris cando todos choran. Ti, que axudas sen ser axudada, que loitas sen ter forzas, que vives querendo morrer e que morres querendo vivir. Ti, que na noite buscas unha estrela, unha luz para guiarte, unha esperanza para seguir e un camiño para non perderte. E pregúntaste na escuridade: quen son eu? E ti, orgullosa luz, esa son eu, unha muller.